Aquí estamos esperando o Milla Rock, que será a próxima parada cultural aquí no Milladoiro, concretamente o día 1 de agosto. E o Milla Rock mantén a súa esencia, que é rock en galego, de grupos con vinculación en Ames ou da contorna, con componentes femininas, como é no caso de dous grupos da Casa do Rock, e tamén apoio a grupos emerxentes e que van a tocar e compartir escenario con grupos máis consolidados e de longa traxectoria. Pero para falar dos distintos proxectos temos aquí a Carlos de Batosai, a Xian e Martiño de Ules, a Xaco de Ruse e a Adrián da Casa do Rock. Ademais de manter a súa esencia, pois o Milla Rock ten novidades, mantense tamén o que xa se empezou ano pasado de abrir ao público máis novo, que será no anfiteatro de aquí do Milladoiro, coa merenda rock, que é unha proposta para a rapazada e as familias. Tamén vamos a ter este ano un festival máis inclusivo, máis accesible, pero deso vai nos a falar Blas García, que é o responsable desta actividade da área de cultura e o alcalde de Ames. O evento é de acceso libre e gratuito, comenzará ás 7 da tarde, é dicir, vai a ser unha xornada así de rock, ás 7 da tarde no anfiteatro, con esa merenda rock, e logo xa a partir das 10 aquí na Travesía do Porto pois vai a ter lugar os distintos concertos, así que pois veña, que non pare a música e que moita longa vida ao Milla Rock. Nos estamos super contentos e moi agradecidos de que, que esta xente que aposta pola música máis tradicional, pois que conten outra vez con nós, e nada, simplemente agradecervos pois eso, que compartir escenario con estes rapaces cos que veñen e cos que vendrán, e para nós é un orgullo pois poder volver estar outra vez tocando neste superfestival. Bueno, pues tamén moi agradecidos por esta, para nós é a segunda oportunidade de repetir aquí. Este ano temos unha merenda rock moi chula pola tarde, que queremos montar varios postos de percusión, de guitarras, de teclados, para ter como espacios ali separadiños, e vai estar super chula. E nós, estamos pola canteira, a nosa canteira se levamos 13 aniños traballando, e neste caso os concertos didácticos está moi ben para facer en familia, e os pequenos por darlle alternativas, que é o que estábamos falando, non? Que tienen, oportunidades de descubrir diferentes, desde clásicos do rock a temas máis actuais. Pois nós estamos encantados de estar aquí, creo que xa é a segunda vez, ainda eu daquela non estaba, pero sí, vimos presentando sacamos disco este ano, e a verdade que é un placer tocar aquí ao lado da casa, é unha maravilla, e graciñas por contar con nós. Que vades a tocar temas do último disco? Sí, a maioría do último disco, que a verdade que é quedounos da gusto, é un placer tocalo aquí, e esperamos que lle guste a todo o mundo. Pois nós tamén imos presentar os temas do noso disco que sacamos aí en marzo, que se chama Lonxe de ti, e estamos tamén encantados de participar nun festival así para a mocidade do Milladoiro, que ademais temos unha integrante do grupo que é de aquí ao lado de Bertamiráns. Entón encantados de poder compartir escenario con grupos inmensos como Ruxe e, super contentos de participar. E tamén de que sean todos da zona, que ao final dá como unha visión de Santiago, alrededores, que a verdade está moi ben compartir escenario con grupos así. Darlle as gracias aos grupos, darlle as gracias á Casa do Rock por colaborar outra vez este outro ano máis, non? Porque o ano pasado demos un pasiño máis no Milla Rock, que foi tamén empezar a implicar aos máis novos, aos máis pequenos, na música, no rock, e este ano damos un pasiño máis con esa merenda rock, donde, aparte de disfrutar da música, de entrar en contacto cos instrumentos musicais, estar ca familia e disfrutando dunha tarde distinta. A verdade é que é un placer poder contar con Ruxe, con Batosai e con Ules, que ademais lle dicía cando cheguei que tiñamos varias solicitudes xa falado con eles para facer actividades, para facer trelos aquí a Ames,
porque, como dicían, ademais, son a componente de Ules e de Bertamiráns, pero ao final creemos que o máis importante é que se estrenen aquí no noso concello, se estrenen no Villarroc, que é o festival de referencia que temos, non? Agradecer o traballo tamén de María e de Pili, porque isto tamén colabora non cultura e esta mocidade tamén, a área de mocidade. E o que decía María, vamos un pasiño máis alá, nos somos un concello inclusivo e ademais presumimos deso e nos gusta ir dando pasos, e este ano, bueno, pues damos un pasiño máis no Villarroc para chegar a música e para chegar ao rock a máis xente aínda, e aquelas persoas que por razóns de discapacidade, de enfermedade, non poden habitualmente asistir aos concertos, pois vamos a poñer á súa disposición unhas mochilas que xa tuvemos tamén na celebración do comezo do ano, do final do ano, unhas mochilas e unha plataforma tamén para que persoas con discapacidade pois podan estar cerca do escenario disfrutando da música, que ao final é cultura e queremos tamén trasladala a todo o mundo, co cal eu creo que é un gran paso e un gran avance, que o Villarroc pode ser disfrutado aínda por máis persoas do que habitualmente o poden facer. Tamén agradecer á Diputación da Coruña porque colabora tamén neste evento. No Villarroc levamos moitos anos de colaboración, pois axudándonos a traer a algúns dos grupos, e que queda aí tamén, non? O noso agradecemento á Diputación da Coruña, que como nós tamén sempre colabora na música e na cultura do noso país.